a Biblioteca do Saviñao ten programadas diferentes actividades para conmemorar os días do libro que se celebran durante o mes de abril. O día 2 está dedicado aos libros infantís e xuvenís, coincidindo ca data de nacemento de Hans Christian Andersen, autor dos contos do Parruliño Feo, a Sireniña ou o Soldadiño de Chumbo, entre outras moitísimas historias. Pola súa banda, o 23 celébrase o Día do Libro, conmemorando a data na que morreron Cervantes e Shakespeare. Para celebrar ambas as dúas datas, a Biblioteca do Saviñao organizou unha serie de actividades que se levarán a cabo en distintos escenarios. Darán comezo este venres cun obradoiro de títeres de calcetín con Baobá Teatro que realizará ás 12:15 da mañá no Colexio de Currelos. Ás 5 da tarde, o mesmo obradoiro farase na Biblioteca de Esqueirón, onde tamén se levará a cabo unha sesión de contacontos. O 2 de abril, Book Crossing en Esqueirón, é dicir, libéranse libros infantís pola vila para que quen os atope os lea e volva a deixar en liberdade para que outro buscador encontre os libros. Para liberar algún destes, pódese pedir asesoramento e pegatinas na biblioteca. O día 9, ás 12:15, no Colexio de Currelos, obradoiro de ilustración Planeta Mincha, a cargo de Manuel Cráneo, quen pola tarde estará co mesmo obradoiro no Colexio de Esqueirón. A celebración do Día do Libro rematará o 23 de abril con outra sesión de Book Crossing pola Vila do Saviñao, pero nesta ocasión a lectura será para adultos.